Hoy no vamos a hablar de política, vamos a hablar de poder, identidad y caída, de lo que significa liderar un pueblo y de lo que pasa cuando hay gente que te miente. Está aquí para contarnos todo eso y mucho más, Luis Pérez Barral. ¿Qué tal, Luis? Que tal? Moi boas tardes. Cuéntanos, quen eras antes de ser alcalde? Bueno, pois eu son unha persoa nacida aquí en Ribeira, sempre me considerei de artes, pois para quen non me coñeza, podo dicir que son Luis, fillo de Rosa Peluquera de Artes e de Luis o Parlero das Carolinas. A tu infancia, cuéntanos un poquito. Estudiaste en artes? Pois moi ben, mira, eu estuve en Ribeira, nun colexio que xa non existe, que ao mellor moitos de vós nin coñecedes, que era o Santa Uxía, no, que estaba aí en Rosalía de Castro. No. Agora mesmo hai un supermercado ali, ao lado había unha fábrica de gaseosas, e aí estudei primaria. Antes diso, estive nunha gardería, nas Carolinas, ali ao lado da panadería de Charlín. A miña infancia boteina sempre en artes. Por iso teño aí a parroquia no corazón. Sí, señor. De que empezaste a traballar? Cal foi o teu primer traballo? Porque teño entendido que traballabas de camarero. Como se convirtió un camarero en alcalde de Ribeira? Pois é moi boa pregunta. Eu, sí, o meu primeiro traballo foi de camareiro. Traballei tanto no Brétema, como no Ferruxe, noutros bares. A verdade é que no Brétema, pois traballaba nas fins de semana, entón eu compatibilizaba, non, a miña carreira en Santiago con traballar venres e sábados polas noites aquí na marcha nocturna, cando ainda en Ribeira se salía con forza. E a verdade é que acórdome que algúns clientes me dicían, porque eu naquele momento xa empezaba a ser concelleiro, e dicíanme: coño, el ojo alcalde, o futuro alcalde de Ribeira poñendo copas. Sí. E dixen eu, sí, pois claro, por que non? Por que non vamos a poñer copas? Xa tiñas desde ese momento na túa cabeza que iba a ser alcalde? No, nunca tive na miña cabeza que iba a chegar a ser alcalde, non. E como se dou? Porque a mí sempre me interesou a política, non? Como maneira de cambiar as cousas, cambiar o mundo, e facer que no sitio no que vives, non? Estea mellor. Entón eu acórdome que cos meus colegas de adolescencia falábamos de moitas cousas. E falábamos de cousas como, por exemplo, que en Ribeira tiñamos que ter unha estación, unha estación de autobuses onde poder resgardarnos ante a chuvia ou ante o frío, non? Que naquele momento, bueno, pois a que había non nos satisfacía, pero visto o visto, parece que imos a peor. É a que hai no do médico. Exacto. E falábamos así de cousiñas, non? E despois, a partir dos 21 anos, pois dei o paso a empezar a militar nun partido, o que máis se moldaba as miñas ideas, pois era o Bloque. E como te metes no Bloque? Chegas ali e dis, mira, eu quero ser aquí participante do Bloque, ou como é? Sí, pois foi algo así, máis ou menos. Sí. Acórdame que tiña 21 anos, eu nunca participara en política, o único que vía era, pois, algunhas tertulias na tele, ou, por exemplo, acórdame que aquí en Ribeira a veces se podía escoitar o pleno pola radio. Ah, sí? Acórdame que algunhas veces escoitaba o pleno, non? Entón, o que fixen foi un día, había un acto da Organización Xuvenil do Bloque de Galiza Nova, onde se falaba do dereito que tiñan as persoas a ter unha vivenda, que non fose un ben especulativo, senón un dereito da xente, ter unha vivenda onde poder facer vida, non? E acórdame que foi no Ateneo Valle Inclán, aí en riba do Bar Plaza. E decidín ir ali, eu solo, e ao acabar o acto, dixenlles: mirade, eu quero participar con vos, quero axudarvos. Sí. E así foi, como empecé. Así foi, ostras, simplemente así. Sí, hai moita... A xente fala moito de que para estar no ayuntamiento fai falta enchufe e tal. É tanto así como se di que se elige a dedo a xente que traballa no ayuntamiento? Bueno, debería haber procesos selectivos máis transparentes, que os mellores, os que estean mellor capacitados, poidan entrar aí, non? Eu, desde logo, cando fun alcalde, foi unha das cousas ás que máis atención lle prestei. Que haxa igualdade de méritos, sabes? Igualdade para poder acceder a calquera posto de traballo, pero tamén, pois, a que darlle a posibilidade a todo o mundo. Eu creo que os postos de traballo públicos deberían ser así, non? Que teñamos que desbotar calquera posibilidade de que se enchufe a colegas e familiares. Entonces eu, cando, se Dios quere, volves a ser alcalde no 2027,
non vou poder chegar ao ayuntamiento e dicir, mira Luis, eu quero traballar aí no ayuntamiento, dasme un puesto e tal. Comigo non vas a ter esa posibilidade. Quero ir ahora un poquinho máis profundo. Que parte de ti se perdeu cando fostes alcalde, cando entrastes na política, que parte de ti perdestes? Pois sabes o que perdín? Perdín moito tempo de familia. Moito tempo coa miña familia, co meu mozo, cos meus pais. Había veces que... acórdome, sobre todo ao principio, había tías miñas que me vían todas as semanas e que pasaron a verme cada 15 días, cada 3 semanas, vivindo no mesmo concello, Iso é máis... Eso foi o que se perdeu. E despois acórdome tamén que había algunha persoa que me quere ben e que incluso traballou con miña nai que me dicía: non perdas a esencia de quen és. Ti sigues sendo o mesmo Luisiño que fuche sempre. E creo que iso nunca se perdeu. Iso é o máis importante. Por sorte. Falabas do teu mozo, Agustín se chama, non? Verdad? Cando descubristes que non eras heterosexual, o sea, cando descubristes que eras homosexual? Xa desde ben pequeno, xa máis entrado, máis avanzado na idade, cando se empezaba a salir de festa? Pois sí, máis ou menos foi na adolescencia. Na adolescencia. Non, que vía, non, que a min tiña outros gustos, outros intereses, e aí empeceime a dar conta. E a él, pois, tiven a sorte de coñecelo bastante pronto, con 21 anos tamén. Xa levades tempo xuntos? Sí, este ano facemos 15 anos. Sí, señor. Felicidades. Gracias. Algúnha vez sentistes que che juzgaron polo tua sexualidade en vez de por como estabas facendo no partido? No partido nunca. No. Nunca me sentín cuestionado, incluso pola xente de Ribeira sempre tiven moito cariño pola parte da poboación e nunca tiven malas experiencias. As poucas experiencias que tiven con algún comentario homófobo ou algún grito pola rúa sempre foron anecdóticos e sempre é xente que ten moi pouca valentía, porque non é capaz de dicircho a cara. Dicho cando pasas gritando nun coche ou así, pero nunca tive malas experiencias, porque eu creo que a sexualidade hai na que vivir de maneira natural. Está claro. Entón, eu sempre fun camiñando co meu mozo agarrado da man pola rúa de maneira natural. Nunca me importou o que puderan dicir. E creo que esa naturalidade permitiu, non? Abrir moitas portas e incluso que a xente vira, non? Pois sí, é unha persoa que ten a súa parella, quérense, que é o máis importante, e non lle fan mal a ninguén. E creo que iso é bo, porque a xente nova tamén ten que ter referencias, non? De que, independentemente da sexualidade que teñas, ou dos gustos que teñas, pois podes chegar a onde queiras. Porque pensaba eu, igual nun pueblo así pequeno como Ribeira, se era abertamente homosexual, igual lle complicaba, pero non, polo visto non, todo ben, a xente recibeuche ben, non hai problema ningún. É a experiencia que eu tiven, é dicir, non quero dicir que iso sexa común a todas as persoas, igual si hai casos de xente que sufriu bullying ou discriminación polas súas orientacións sexuais, pero no meu caso non foi así. E creo que a verdade é que tanto España como Galiza sí que avanzaron moito en tema de dereitos. Eu creo que sí. Sí, señor. Por sorte. Por sorte. Porque cando eu era pequeno, por exemplo, non tiñamos referencias de xente que fose homosexual, por exemplo. Claro, porque ti cando eras pequeno, a xente homosexual como que se agachaba, non? Non salían do armario lá por ese... Claro, non tiñas ningunha persoa referente que puderas dicir, pois teñen unha vida completamente normal, non? Eu cando empecé na adolescencia, non? A descubrir os meus gustos e demais, eu pensaba que non se podía ter unha vida completamente normalizada sendo homosexual. Pensaba que tiñas que andar agachado por aí... Sí, e por sorte, hoxe en día hai xente moito máis pequena, non? Que descubre que ser homosexual ou ser lesbiana non vai a ter ningún tipo de problema, que vas a poder facer unha vida igual de plena que outra persoa. Non ten nada de malo. Quería preguntarche, con todo isto da moción de censura e tal que hubo, que é unha moción de censura? Porque hai moita xente que de repente van a votar o alcalde de Ribeira cunha moción de censura, é o primeiro. E que é unha moción de censura? Pois a ver, de maneira moi didáctica, para quen nos ve que non coñece que é unha moción de censura, pois a ver, unha moción de censura é un mecanismo legal que permite cambiar un presidente ou un alcalde cando fai as cousas mal. Que pasa? Pero ti fixéstelas mal?
No, pero precisamente por iso, non? Tamén ten o seu lado negativo de que se pode cambiar unha persoa simplemente porque hai intereses entre partidos ou incluso entre persoas para cambiar. E realmente a xente de Ribeira sabe que non fixen nada malo, que non había motivos para esta moción de É que censura. eu sempre que escoito a xente falar pola calle, digo, que isto facía moi ben e tal. Eu non entendo de política, o sea, eu me podes preguntar calquer cousa de política, non teño nin idea. Pero eu agora digo, eu non son do BNG, eu son de Luís, porque me caes moi ben e vese que a xente, o sea, cando hai algún acto público, estás ali presente, cando hai en Agiño, sempre vas a Agiño co tema este, que na sanidade pública sempre tal, e digo, eu dame igual, o sea, porque lle caes ben á xente, o sea, eres un moi cercano. A mí, por exemplo, cando che falei da primeira vez para fazer a entrevista, que non tiña nada de seguidores, me dixetes que sí, o sea, tan contento, me dixetes, sí, faces sin problema, tal. E dixo, joder, así da justo, un alcalde cercano, tal. E despois iba eu con Rebeca indo para a casa, e dixeu, mima, que facemos grabando co alcalde de Ribeira, tal, non sei que. Pero ao final eres unha persoa normal, eres como min, o sea, como min, como ela, como calquera persona. E, nada, con isto quero dicir que a Mariola, cando lle preguntei, debe ter a agenda moi apretada, cando se leva a alcaldesa, porque lle dixen que se podíamos gravar unha entrevista, pero me dixo que estaba moi ocupada, que cando se despechara a agenda. Digo, mima, moito traballo un alcalde de Ribeira, contanos, porque desde outubro ainda non tuvo un hueco libre. Contanos, que fai un alcalde para estar tan ocupado? Sí, a ver, un alcalde traballa moito. Se o faz ben, tes que traballar moito. E precisamente, para min, unha das cousas que máis importante ten que ter un alcalde é a cercanía co seu pueblo. É dicir, ao final, a xente quere unha persoa próxima, pero tamén humilde, que sea un máis do pueblo, que non estea por riba de ninguén. A min, se algo me educaron meus pais, eso é algo que lles quero agradecer aquí tamén públicamente, é que me deron moi boa educación, creo que son unha persoa moi educada con todo o mundo, e tamén o valor do traballo e da humildade. É dicir, eu veño dunha familia de xente humilde, traballadora, que non nos regalaron nada. Eu tiven que traballar e esforzarme para conseguir as miñas cousas. E creo que un alcalde, cando o fai ben, ten que desvivirse para que o seu concello mellore, para que a xente viva mellor, poida ter oportunidades de traballar e vivir no seu concello, pero tamén ten que ser próximo, ten que apoiar os actos que se fan dende as asociacións, entidades, e poñerse á frente tamén cando hai un problema. Por exemplo, cando hai que pedir máis médicos na sanidade pública, que así o estamos facendo e así o fixen, ou, por exemplo, agora que está habendo unha increíble vaga de roubos, pois tamén hai que dar un paso adiante e traballar para rematar con esa situación problemática, non? Falabas aí da sanidade pública, pero antes, que estás falando dos roubos, hai un furgón aí de policía aparcado, que fan aí? Durmen aí ou que fan? Porque rouban pola noite, pero o furgón sigue aparcado, para que están? Para intimidar ou para que están? Sí, eu creo que para facer que se fai. Porque están aí aparcados, entraron aí en Dominga, entraron aí no das pinturas, pero digo, non hai xente para proteger Ribeira, hai moitos cacos, que pasa en Ribeira? A ver, aí o que pasa en Ribeira é que hai moita presenza de droga. Eso é un problema moi grave. Non volven eses anos nos que hai demasiada drogadicción, ao final iso é unha enfermidade, e temos que axudar a esas persoas. Eu creo que temos que ter un enfoque global. O último chanzo sempre é a presenza policial, que efectivamente fai falta. Eu comprometíme tanto coa policía local como coa xente a mellorar a seguridade de Ribeira, e durante a miña etapa de goberno pois estivemos reforzando a policía con 4 policías a maiores. Agora temos o cadro da policía local completo e creo que temos que seguir aumentando o número de efectivos. Compramos un vehículo novo, pero este problema non se soluciona só con máis policía. Tamén hai que traballar na raíz do problema, que é a presenza das drogas, e, por tanto, aí temos que facer campañas de concienciación, de prevención deses consumo de drogas, e, sobre todo, atacar o tráfico de estupefacientes, porque, ao final, a droga leva parellado outra criminalidade no seu entorno. Ti crees que teñen, como decir, cura, por así decirlo? Ti, eu agora pillo a un que me está roubando, non vou a dar nombres, a alguén que me está roubando, levo para a cárcel. Da cárcel sale para aquí,
Entón, o sea, non ten sentido, non debería haber algunha medida máis severa, porque se ti vas para a cárcel e volves, vas a volver a facer o mismo. O sea, non che están dando como unha ferramenta para que ti mellores a túa vida, sabes? Non... É o que eu penso, lévanos, porque é o que di todo o mundo, non? O sea, está a policía, pero lévanos ao xuzgado e nada, xa volve para a calle e tal. E digo, non debería haber algo, ou eu que sei, ou leválos para un sitio máis duro, ou non sei, algo para mellorar, porque ao final é o mismo. Van para lá, veñen para aquí, volven a facer o mismo. Cóllenos, como non se lle pode sacar nada, nin son, como se chama, que non teñen nada para... Insolventes, son sí. insolventes. Bueno, está demostrado que o tema de que aumentes o castigo non está paralelo con que se solucione o problema. Eu creo que, ao final, o cárcere, que debería ser esa institución, non? Onde se reeduca a xente para evitar que se volva a producir, moitas veces fai todo o contrario. Provoca que volvan a reincidir e demais. Eu creo que hai que establecer outro tipo de medidas. E por iso falaba dun enfoque integral. É dicir, cando ti eres un ladrón porque queres conseguir cartos para consumir droga, ao final ti tens que atacar outro tipo de problemas. Non é simplemente castigar a quen consume droga, sino atacar a quen a vende, atacar o seu tráfico e, por tanto, pois, medidas integrais de outro estilo sí que van na liña que permitiría acabar con este problema. Que opinas de que aquí, en pleno Rosalía de Castro, falando de quen a vende e tal, é conocido por todos, supoño que por ti tamén, foste alcalde, que aquí hai un piso no que se vende droga, sempre están aí os drogadictos, tal, e non se pode facer nada con eso. A imagen que dan a Ribeira no pleno Rosalía de Castro, que haya todo drogadictos que están comprando aí a droga... Bueno, é un problema. Como ben digo, hai moita presenza de drogas no noso concello e, bueno, en xeral nas Rías Baixas. É un problema que hai que atacar, pero tamén me gustaría lanzar unha imaxe positiva, non, do noso concello, porque moitas veces só se enfoca no malo. É que cada vez que sale Ribeira nas noticias é por cousas malas. Bueno, tamén temos cousas moi boas, moi boas. E sí, é un problema que temos que atallar, con medidas de moi diferente calado. Con máis presenza policial, efectivamente, máis efectivos, solucionarían esa demanda, non, da poboación de ter máis seguridade. Pero tamén hai que concienciar nas escolas, traballar dende servizos sociais para que a xente que está en risco de exclusión non caia nesas enfermidades, porque, ao final, calquera de nós, nunha situación mal dada, pode acabar nunha situación complicada, e por iso temos que ter uns servizos públicos fortes que nos protexan ante ese tipo de eventualidades que nos pode pasar a calquera e que poidamos sair dai. E tamén, como dato, é como para que se vexa, non? Tamén coñezo xente que estivo vinculada ás drogas e que conseguiu sair. E que hoxe en día teñen traballos, familias e son persoas de ben. Ten que ser duro salir dese mundo, ten que ser duro. Falabas antes do médico, dos servizos públicos, todo eso, que saleu agora unha noticia de que non fai falta ser español, nin estar empadronado, nin nada, para ir ao médico. Que opinas deso? O sea, que eu, por exemplo, lle pido unha cita ao meu médico de cabeceira, ten que estar esperando 2 anos, pero que chegue alguén que non é nin daqui, nin cotiza, nin está empadronado aquí, teña médico igual que min. O sea, ti ves normal eso? Bueno, hai que poñer de percepción unha cousa. As persoas que viven aquí sí que cotizan aquí, pagan os seus impostos, cando traballan cotizan a Seguridade Social, cando compran pagan o seu IVA e, por tanto, aportan ao sistema público. Eu creo que o problema da sanidade non son as persoas inmigrantes. Todo o contrario, as persoas inmigrantes estánlle salvando a España dun declive demográfico, ao final son persoas que teñen máis fillos, permiten gañar poboación. O problema da sanidade pública é os recortes que durante moitos anos de crise económica se foi aplicando por parte dos gobernos do Partido Popular. Eu acórdome, cando foi a crise económica do ladrillo, que o señor Núñez Feijóo, que hoxe en día preside o Partido Popular a nivel estatal, dicía, vamos a hacer más con menos. É imposible facer máis con menos. E, por tanto, o que vemos aquí é como se está recortando de maneira sistemática e deteriorando un servizo público que é a xoia da coroa do noso sistema de benestar para trasladar eses cartos á privada. E poñoche tamén un exemplo. En 5 anos, a Xunta de Galiza pasou
de financiar ao sistema público 1.700 millóns de euros que detraeron do sistema público para darllo á privada. E de feito, se nos fixamos nos hospitais privados que hai no noso entorno máis próximo, que é en Santiago, todos están completamente renovados e ampliados. Que os públicos... Por que? Iso é porque hai un trasvase tanto de persoas que ao mellor poden pagar e non queren esperar, e por tanto van ao sistema privado, como de recursos que antes deberían ir á pública e están indo para a privada. É que moita xente vas ao médico e che di, estás na sala de espera e escoitas que aquí non se traballa, non fan nada, están a gravar tistós, tal, non sei que, pero claro, o que diste, se non hai médicos non se pode traballar, o sea, non é a pescadilla que se morde a cola. Sí, eu creo que os médicos traballan moito. Son persoas que ao final non é lóxico ver que un médico teña que ver 40, 50, 60 pacientes cada día, porque canto tempo dispoñen para vernos? Sí, máis que... Ao final é un minuto que nos poden ver. Eu creo que temos que volver ao sistema que tiñamos antes, onde un médico de cabeceira che podía atender en 2 días como máximo, e por tanto cun tempo para poder recibir a cada paciente acorde, porque senón o que fai é ver a moita xente e prácticamente non ver os problemas que ten. Non lle dá tempo a facer nada, estar en guardias de 40 horas, chegas a 40 horas e non sabes nin onde estás. O sea, falábamos antes do que fai un alcalde. Quero que me contes desde un día como alcalde, desde que te levantas hasta que te acostas, como pode ser un día como alcalde para que a xente diga, pois un alcalde sí que ten traballo, porque claro, nós vamos a... falamos, non? Esos son funcionarios, eses non fan nada, séntense aí e nada, non fan nada. Pero claro, dixo que un alcalde algo terá que facer para ser alcalde, ten que ser difícil, non? Que canto papeleo tens que ter nun día, plan, como é, desde que te levantas hasta que te acostas un día así como alcalde? Pois mira, eu levantábame cedo, non? Eu levantábame todos os días ás 7 da mañán, almorzaba, lía a prensa para estar enterado un pouquiño da actualidade, e despois chegaba ao concello e tiña varias reunións. Estruturaba entre as reunións co persoal para sacar traballo adiante e reunións cos veciños e veciñas. Tiña varios días de atención ao público para que calquera persoa, calquera independentemente de a quen votara, pudera pois trasladarme o seu problema e eu atendíos e recibíos no despacho. Un inciso primeiro, agora que falas deso. Que tan importante é escoitar ao pueblo? É fundamental. É fundamental. Se queres acertar, ao final tes que atender o que che di a túa xente. Sí, é que, claro, moita xente pasas por aquí por Rexeda de Castro e di, que fan isto? Se fixaran tal cousa, se fixaran esta cousa, en vez de os cartos aquí, non sei que, sabes? Claro, eu, por exemplo, unha das premisas básicas que sempre tiven foi atender aos veciños. E cando, agora mesmo, que acabamos de facer unha ronda por todas as parroquias para escoitar cales son as demandas da xente, eu tamén o fixen cando estaba como alcalde, e grazas a iso centramos a atención naquilo que nos pedía a xente. Non, a xente non pedía grandes cousas nin grandes obras. Ao final pedía saneamento ou auga potable para a súa casa, que a estrada pola que vai na parroquia que non estea chea de fochancas, ou que o parque da súa zona estea renovado. Pois son cuestións básicas que moitas veces ti, dende fora, podes pensar que nunha parroquia necesitan pois un determinado investimento, e a xente que vive ali todo o ano, que é que mellor sabe o que necesitan, dixe, queremos isto. Claro. Ao final non se basa tanto en construir cousas moi grandes, senón en facer pouquiño a pouco cousas que che vai pedindo o pueblo, non? Exacto, é que che melloran a calidade de vida do día a día. Pois nada, sígueme contando a ver que foi o alcalde que che interrumpín aí. Pois, mira, eso, levantóme cedo, medios de comunicación para estar enterado dun poquinho do día a día, despois atendía pois os asuntos diarios, non? Por exemplo, había días nos que se me centraba en atender pois as peticións dos funcionarios para sacar traballo adiante, e outras veces dedicábame a atender a xente de Ribeira. E despois, sobre todo, moita chamada, estás colgado do teléfono todo o día. O teléfono personal tamén? Incluso, sí, claro. Eu non tiña un teléfono de traballo, o meu teléfono persoal era o meu de traballo, entón calquera persoa podía chamarme. E sacar proxectos adiante, non? Cos funcionarios, co persoal, que ao final é quen fai o traballo diario e che permite avanzar. E despois asinar centos de documentos cada día. Son a burocracia tan grande, que cada día tiñas que asinar centos de documentos. Pero a man ou a sellar?
No, por sorte, hoxe en día temos aplicacións que xa permiten asinar digitalmente. Que se tens que firmar un a un. E despois, evidentemente, pois acudir aos actos públicos que había, tanto de asociacións, clubs deportivos, entidades culturais, veciñais, que por sorte vivimos nun concello que ten moitísima actividade. Iso é moi bo, porque temos moita posibilidade de ir ás cousas, pero a quen queremos ir ás cousas pois tamén nos implica un esforzo extra, non? Sí. Que yo quitamos, como ben dicía ao principio, a familia, a parella, claro, os amigos. Está claro, sumas por un lado, restas por outro. Exacto. Non sei que te iba a decir ahora, non me acordo, estabas falando aí antes. Bueno, non me acordo, ahora me vendrá. Algúnha vez, sendo alcalde, che intentaron sobornar para algunha cousa? En plan, imagínate un local que che diga, toma, mira, douche por aquí, por detrás, nadie se entera, e ti deixasme abrir, vou falar, sin saber, un exemplo, un bar, esta terraza, douche aquí estes cartos e ti deixasme abrir esta terraza. Algún local ou algo? Pois mira, tive unha mala experiencia, sí. Tive unha mala experiencia, evidentemente non vou dar datos, non? Claro. Pero sí tiven que botar a unhas persoas do meu despacho por unha actitude que estaban tendo que non era correcta, porque me estaban insinuando algo que eu nunca vou facer. Porque se algo me ensinaron é a ser unha persoa honesta e humilde. Coller cartos que non che corresponden non vai no meu ADN. Iso é algo que hai que ter moi claro cando un se mete neste ámbito, non? Ter uns valores fortes, unhas conviccións claras, e saber que ante o momento en que che poñen, pois, non, ese soborno para intentar cambiar as túas ideas, pois que tens que dicir que non. Danos un abanico. Que non. Un abanico de canto che ofreceron. Non puxeron unha cifra, non? Pero sí que deslizaron a idea de poder facer ese tipo de cousas. E desde logo, comigo, eso non vai funcionar. Porque é o que se suele dicir, por exemplo, eu agora digo, sueles falar, non? Eu se agora son alcalde ou, imagínate, ou policía, non? E me din, toma estes cartos, tal, non sei que. Eu agora mesmo dixo, eu non os collería, porque non hai carto que me pertenece. Pero unha vez que estás aí dentro e che ofrecen cartos, é moi difícil dixerlle que non. Porque tens que ter as túas conviccións claras, e ser unha persoa íntegra. E creo que na política tamén hai moita xente que sí é íntegra. Que pasa? Que normalmente os casos que saen á luz son o peor, sí, claro. Non? O que sona é o que colla pasta, o que trinca recursos públicos, pero creo que hai moita xente honesta. E desde logo, eu poño un exemplo. Nós temos un alcalde que leva 25 anos gobernando unha das cidades máis grandes do país, como é Pontevedra, e houbo un caso dunha empresa que dixo que quixen corrompelo e foi imposible. Sí. Foi imposible. Por tanto, eu creo que no Bloque hai persoas moi íntegras que sabemos cales son as nosas conviccións e que vimos a política a servir, non a beneficiarnos a título particular. Quen é a túa man dereita dentro do partido? Porque ti agora estás como cabeza de partido, imagino, non? Quen é a túa man dereita? En quen delegas así que dixas ti, o sea, isto non me apetece, faino ti? Pois temos a sorte de que no partido no que pertenzo, no Bloque Nacionalista Galego, non somos presidencialistas. É dicir, aquí todo o traballo se fai en equipo. E o meu voto vale igual que o de calquera militante. Temos a sorte de ter un equipazo, sí. Porque a xente que me acompaña, tanto Antía, Cruz, Beba, como Xavi, José ou Rafa, por poñer uns exemplos, son xente na que podo poñer todo o que queira sobre eles, porque sei que van a ser capaces de sacar ese traballo adiante, e de verdade, son capaz de poñer a man no lume por calquera deles, que son xente íntegra e traballadora. Vos, os que estades así nun partido político, tedes un sueldo? Ou como ganades cartos, lo? Quen vos paga? O sea, Cada un ten a súa vida, a súa profesión, e nós na política, cando cobramos, eu a única vez que cobrei foi cando estiven como alcalde, e despois cada un ten a súa vida. Dedicámoslle tempo libre
a política e despois pagamos unha cota de militantes. É como un hobby logo, o sea, ahora mismo estás aí porque che gusta, non porque estás cobrando nada. Exacto, claro, iso é vamos, falo despois do teu traballo. Eu creo que a xente ten que ir á política co seu posto de traballo, non? E nós, cando estivemos aí, pois, cobrouse cando había unha responsabilidade de goberno. E agora, bueno, para que a xente o coñeza, non? Cando estás como partido da oposición, pois cobras simplemente unha asistencia a un pleno, que son pouco máis de 100 euros, e nada máis. É dicir, despois cada grupo ten as súas achegas económicas para poder facer traballo. Sí. Pero bueno, sí, facémolo porque queremos que Ribeira avance e porque nos gusta, sí. Claro, porque igual hai moita xente que descoñezo como vai eso, porque dixo eu, claro, ahora estes non traballan, o sea, non están no poder, como cobran? A que te dedicas logo? Pois mira, eu teño a sorte, non, de que a miña familia me puido dar unha formación e, por tanto, eu fixen filoloxía en Santiago de Compostela, que ademais temos agora a sorte de ter a primeira reitora, que é ademais da miña parroquia de artes, a quen lle mandamos aí uns parabéns, a Rosa Crujeiras, que acaba de gañar a reitoría. Pois fixen filoloxía. Inglesa? Non, fixen filoloxía galega. Galega? Sí, e fixen un minor de lingüística, que me gustou moito porque me abreu moito a mente, como a lingüística, para quen coñeza, non? Sí. Pois é esa rama, unha disciplina da lingua que estuda o uso práctico dos idiomas. Porque o gallego parece máis fácil do que é, pero se te pasa a falalo correctamente, nadie fala, tío, ao mellor, pero nadie fala ben o gallego. Bueno, eso é a riqueza das linguas, non? Que ao final son instrumentos vivos. As linguas, a única que non cambia son as linguas que están mortas, non? O latín non cambia máis, porque é unha lingua morta, pero o galego temos a sorte de que está vital, que temos que seguir potenciando e demais. Pois eu fixen filoloxía galega, cun minor de lingüística, e eu son técnico de normalización da lingua galega. É dicir, eu dedícome a promover o uso da lingua galega en todos os ámbitos, dende administracións públicas, asociacións, entidades culturais, deportivas. Eu vivo do meu traballo, claro. Sí, señor. Está moi guai. Eso foi unha cousa que che fixo tamén meterte no bloque, que fora galego. En plan, que defendas tanto o galego, foi algo que tamén vistes ti no bloque que dis, como é o bloque nacionalista galego, tal... Sí, a verdade que o Bloque é un partido que defende as cousas do país, non? Defende a súa xente, defende os sectores máis productivos que son importantes para o país, como é a pesca, o agro, ou bueno, tamén a industria, e tamén, evidentemente, a lingua e a cultura, que para ser un país con un elemento moi propio, como é a cultura ou a lingua, pois fainos singulares, non? Eu creo que Galiza ten unha historia percorrida que nos fai ser únicos. E iso non quere dicir ser máis que ninguén, simplemente que somos diferentes e queremos recoñecer esa singularidade. E a lingua, pois, é o principal valor que nos identifica. A mí gustame moito o gallego. Eu, se poder falar gallego sempre, falaría sempre gallego. Gustame moito, mas siéntome moi orgulloso de ser gallego. Non sei se só a mí me pasa, pero veso a un gallego por aí que triunfa e dixo, ai, hostia, que sea gallego. Eu creo que nos pasa a todos, non? Cando vemos a alguén que triunfa, que é noso, sempre nos mola. E sobre todo, cando estamos de viaxe e encontramos a calquera galego, dixemos, hombre... A mí sempre somos... Hai gallegos hasta na luna, será verdad. É verdad. Sí, será verdad. Somos un pobo moi aventureiro, ao final somos xente que explora, que estamos en todo o mundo. É así, eu, por exemplo, justo o fútbol, ves o fútbol e ves que hai un gallego e dixo, hostia, gallego, joder, que... Claro. Ou ves o que nos diferencia é moito o acento. Eu agora estou falando contigo, pero non mo noto, pero ves o alguén na tele falando e dixo, hostia, é gallego, tal, non sei que. Eu non sei por que se notará tanto, verdad? Bueno, vamos seguir falando aí do ayuntamiento, tal. Como se... Porque hai xente que di, que fajan... Imagínate, que poñen un muro aí. Claro, pero ti sendo alcalde non podes ir, vamos poñer un muro. Como se elige, como se fai unha lei? Estás me entendendo? O sea, eu agora eu fajo de alcalde, non? Eu quero poñer un muro no medio de Ribeira. Pero que teño que facer para que ese muro poda ir adiante, sabes? Teño que falar cos demais partidos, como teño que facer para que... Entendo que o que me estás preguntando é como se levan adiante iniciativas, non? É dicir, que se faja unha proposta, levala adiante. Porque moita xente igual se imagina, este alcalde pode poñer un muro aí. Non.
Como se fai ese? Xa non vivimos neses tempos, non? De que ao final o alcalde decidía e se hacía e punto. Claro. Non, hai unhas normas, hai unha legislación que tens que cumplir e dentro desa legislación, pois, hai cousas que se permiten facer e outras que non. Claro, eu poño un exemplo, é dicir, en Ribeira o alcalde pode facer o que queira en calquera lugar do municipio? Non, porque hai terreos que non son xestionados pola administración local como concello, senón que o administran outras entidades. Por exemplo, nos ríos, pois manda Augas de Galiza, que é unha entidade da Xunta. Na zona de portos, nós non mandamos, non manda o Concello, manda Portos de Galicia. Falando deso... Entón, claro, ti podes facer o que che permite a lei e tamén dentro das túas competencias. Cada administración ten as súas competencias. Falando deso de portos, xa sabes que che vou a preguntar. As festas de Ribeira, non? As festas de Ribeira. Que pasou aí? A ver. Pois aí pasou unha cousa moi clara. É dicir, durante 40 anos, Ribeira puido facer as súas festas no espazo portuario. Nunca houve un problema. Todo o mundo estaba contento con ter aí as festas. Nunca houve un problema entre mariñeiros e feirantes. E resulta que 10 días despois de eu tomar posesión como alcalde... 10 días? 10 días. Portos de Galicia mándanos unha carta ao Concello dicindo que as festas de Ribeira non se podían facer, onde se viñan facendo de maneira sistemática durante 40 anos. Sí. Antes de aí... Por tanto, a xente creo que o entende perfectamente e sabe que foi unha vendetta porque houve un cambio de goberno. Foron toda a vida aí, antes de ser aí as festas de Ribeira, fexas en algún outro lado? Sí. Sí. A xente que sodes moi nova, igual non vos acordades do campo da feira, que era... No centenario, non? Efectivamente, o que hoxe en día é o centenario, aí había un cuartel da Garda Civil e detrás estaba o campo da feira, que esas árbores, que hai eses plataneiros, que estaban ali, pois agora algúns están no Parque das Avesadas. Ostras, non sei, por eso lle chaman Campo da Feira, por eso, tío. E había un cuartel da Guardia Civil aí. Había un cuartel da Guardia Civil, unha casa cuartel, ali vivían os Garda Civis e as súas familias. Sí. E por que o sacaron dali? Porque despois houve unha legislación que dicía que nas poboacións superiores a 20.000 habitantes a Garda Civil perdía as súas competencias e pasábanselle á Policía Nacional. En Ribeira temos Policía Nacional e non temos Guardia Civil. Noutros concellos, non? Como, por exemplo, Porto do Son, Pobra ou Boiro, está a Guardia Civil. Estaría a Guardia Civil, sí, señor. Aquí simplemente temos unha patrulla fiscal que examina os barcos ou outras industrias cando teñen que facer inspeccións. Sí, señor. E agora, canto nos queda, Rebe? 10 minutos, 15. Sí, voló. Ao final de todo, vouche poñer aí un xogo que tens que responder incorrectamente. O sea, vale. Vouche facer unhas preguntas e ti tens que dicir algo aleatorio, que ti non dirías de verdade. Vale. Para ir terminando agora co tema, despois de toda esta moción de censura e tal, como te sintes? Como me sinto? Pois tremendamente feliz, de verdade. Por qué? Porque a xente non para de darme ánimos, de dicirme, Luís, estamos contigo, non abandones, se fixeche as cousas ben, sabemos que eres unha persoa honesta e, por tanto, moita xente quere que en 2027 volvamos a estar aí e nós non imos defraudar porque imos dar o mellor de nós neste ano que queda para demostrar que somos persoas que sabemos facelo ben, que temos un equipo preparado para liderar Ribeira e tamén que imos a por todas e que vamos a ser imparables no 27. Van a pensar que somos do bloque aquí, pero non, eu son de Luís, non son do bloque. Fixencho na primeira entrevista. Que consello lle darías ao Luís antes de ser alcalde? É un consello que me daría a mí mesmo antes de ser alcalde é que siga sendo a persoa que son, que non cambie, de verdade, que sexa unha persoa boa, que intente facer o mellor posible, que seguramente haxa os erros que pode cometer calquera persoa porque non somos perfectos, pero que intente sempre pensar no ben común. Volverías a facer todo igual? Se agora eres alcalde de novo ou se volves atrás e eres alcalde, sabendo o que sabes, volverías a facer todo igual que o que fixestes? Ou cambiarías algunha cousa que non che gustou, que diste, isto igual se non o fixera, igual cambiaba a cousa? Non. Creo que non cometín erros graves como para que se producira unha moción de censura. Creo que a moción de censura respondeu única e exclusivamente aos intereses partidistas e incluso persoais de algunha persoa. Entón, non creo que o que fixen
motivar unha moción de censura. E a xente está o respaldando, non? Co que me di, que houve un cambio de goberno moi positivo, que Ribeira entrou aire fresco, xente nova, con vitalidade, para cambiar as cousas. Por tanto, creo que transformar os concellos ou as administracións cada certo tempo tamén é positivo. Pois facer agora unha pregunta un tanto picantona. Si que responde, se non a responda. Ti crees que Mariola é a títere de Manuel Ruiz? Bueno, non sei se é a títere, o que sí é provén da mesma escola política. Eu sigo dicindo, agora mesmo en Ribeira hai as vellas formas con novas caras, pero as mesmas formas de antes volveron, e non deberían volver para quedar. E tamén vos poño un exemplo, non? Unha das primeiras cousas que fixeron nada máis chegar ao goberno foi meter a unha política na mesa de contratación. A mesa de contratación é a que decide a que empresas se lle dan as obras públicas. E iso é algo perigoso. Eu profesionalicei a mesa de contratación. Só había persoal técnico, non había políticos. Porque non quero que se poidan interceder os políticos en decisións que deberían ser técnicas. Ou, por exemplo, eu na miña etapa de goberno, 2 anos e medio, sancionei a empresas por incumprir os seus contratos. E durante os últimos 40 anos de Partido Popular nunca se sancionaba a empresas que incumplían o seu contrato ou que incluso as obras tiñan un sobrecoste enorme. Por que durante 40 anos non houve ningunha sanción a empresas? Boa pregunta. E agora en 2 anos si houve. Boa pregunta, a verdade se dita. E agora hai moita xente que está esperando isto, que lle dixas unhas palabras a Vicente Mariño. Pois que lle vai ben na vida. É unha persoa coa que traballei e que demostrou ser unha persoa moi deshonesta, que non ten palabra. Como din por aí, pois unha persoa que traizoa non só a min como alcalde, senón que traizoou aos seus votantes. Porque el dixo e prometeu un cambio en Ribeira. E dixo textualmente que non podía votar polo Partido Popular porque sería traizoar a súa xente. E de feito, estáse vendo, non? O Partido Barbanza Independente está desfeito, a xente marchou e doulle a espalda. Por tanto, eu creo que na vida o que hai que ter é palabra. Sí, señor, agora vou che deixar un momentiño, se queres, falando ya esa cámara, para que lle dixas aí aos teus votantes que che den ánimos aí, que lle dixas que ides facer ben para o 2027 para que che voten. Entón, xe casi uns segundiños para dicirlle, vamos, con todo, chavales. Bueno, pois, se me teño que dirixir a vos directamente, eu diría vos algo moi claro, non? Que eu creo que temos que ter a fortaleza de querer cambiar as cousas. Que aquelas persoas que nos din que todo isto é imposible, que nada vai cambiar, que non é certo, que non nos poden roubar a esperanza. E, por tanto, daqui a 2027, se todos poñemos un graniño da nosa area, do noso interés, pois podemos cambiar as cousas para ben. E, sobre todo, pensando en que Ribeira pode avanzar con convicción se todos estamos orgullosos dela. E nós temos o equipo preparado, as ideas claras e, sobre todo, as ganas e a ilusión de querer facer unha Ribeira en grande. Sí, señor, pondríame a caltar ao alcalde, pero igual queda feo. Última pregunta. Romperonche ou fixeronche máis fuerte con todo isto que pasou? Sen dúbida máis forte. Son unha persoa, dende o punto de vista que cambiou, non? Moito máis forte, moito máis alegre, e, sobre todo, se algo teño en firme de todo isto, é que o cariño da xente non hai cartos que o poidan comprar. Iso é verdade. E agora, para finalizar, vouche a poñer aquí unhas preguntiñas, son 3 ou 4, se me ocurre algunha máis, igual xa digo. Sí, claro. Tens que responder incorrectamente. Ajá. Porque isto vai a dar clips virales, igual. Porque te meteches en política? Pa cobrar. Que é o mellor de ser alcalde? As comedelas. E agora, por que che fixeron a moción de censura? Porque era, non sei, é difícil contestar ao revés. Porque era moi engreído. E agora, o último,
Que é o máis importante na política? Incorrectamente ou correctamente? Pois vamos a facer primeiro incorrecta para o xogo e despois correcta para acabar o vídeo. Podesme repetir a pregunta, perdón? Que é o máis importante na política? Pois saber trepar, de maneira incorrecta, non? Eso pode estar tamén mal visto. E agora, para acabar o vídeo, que é o máis importante na política? Pois eu creo que o que dixen, saber escoitar a xente, ter claro de que a política é a ferramenta que permite cambiar o mundo, desde o punto de vista máis local hasta o máis internacional, non? E vémolo claramente, para poñervos un exemplo, nós aquí traballamos a nivel local para mellorar o noso concello, pero tamén traballamos desde un punto de vista, por exemplo, pacifista, non? E hoxe en día podemos dicir non á guerra ou paz e soberanía para os povos con todo isto que está pasando no mundo, non? Onde cada vez hai máis violencia, máis guerras e ao final páganas pois as persoas inocentes. Eu creo que a política é unha ferramenta que permite cambiar o mundo e debería cambiala para mellorar as cousas. Quero te fazer a última hora que me falaste da guerra. Que opinas desto? Crees que España se pode meter en guerra? Crees que, porque están falando de que mandaron, o sea, falaba Pedro Sánchez, non vamos a apoiar a tal, e ahora vese que mandou unhas, non sei se cantas foron, falo por falar, unhas cuantas fragatas, aí a Chipre ou non sei que, unha fragata foi. Ti crees que está en peligro España? Pode estar en peligro? Eu creo que as democracias non se poden dar por feitas. Vese, non? Que un país que pode vivir en democracia, de repente, pode cambiar a situación moi rápida. Eu son un firme defensor da paz e da democracia, e da soberanía e tamén dos povos, porque ao final, se rexe a lei do máis forte, podemos volver a repetir erros pasados, non? Estamos vendo como Estados Unidos cada vez está nunha posición máis belicista, que só lle beneficia a 4 empresas armamentísticas e ao final a quen se lle prexudica? Pois a todas esas miles de persoas civís inocentes que acaban morrendo ou, por exemplo, a miles de persoas a nivel mundial porque vemos como se detraen recursos dos servizos públicos para destinaros directamente á guerra e a armas. Creo que as armas non son o camiño de nada, o que si é camiño é o diálogo, o entendemento e, sobre todo, as regras que nos dotamos a nivel internacional. E para iso temos un organismo como é a ONU que nos representa e, por tanto, temos que ter unhas normas que rexan a nivel mundial e non que impere a lei do máis forte. Porque, ao final, senón é como se estamos amparando a un abusón nunha aula. Sí, tal cual. Sí, señor, que ben falas, carallo. Hasta aquí o podcast de hoxe. Moitas gracias, Luís, por acudir e contarnos un pouco máis sobre ti. Bueno, moitas gracias a vos. Bueno, se me permitides tamén, moitísimas gracias a ti, Manu, a Rebe que anda aí detrás das cámaras tamén. Sobre todo, longa vida a este podcast e que tamén teñamos influencers de Ribeira que fan un bo traballo. Moitas gracias. Espero que podades conocer así un pouco mellor a Luís. E nada, hasta a próxima. Chao, chao.